aquí estou de novo. Agora tócame a min falar sobre o sentido do olfacto. Bueno, pois xa sabedes que se queredes saber máis cousas sobre os sentidos, visitade outro vídeo que fixemos sobre a vista, que ali hai máis cousas. E veña, comecemos. Vale, pois agora explicaremos o sentido do olfacto. O olfacto permítenos percibir os olores e o órgano do olfacto é o nariz. O nariz, como dixemos antes, é o órgano do sentido do olfacto. E na parte superior das fosas nasais hai unha zona que se chama pituitaria, que é onde se encontran os receptores olfactivos. Vale, e como podemos facer para coidar o noso nariz? Pois non introduza os dedos nin obxetos no nariz, porque podes provocar unha infección. Evita expoñerte a olores moi fortes. Algúns olores, cando son moi fortes, son porque as sustancias son tóxicas e poden danar o teu organismo. Asóate suavemente para non irritar as fosas nasais e faino sempre cun pano limpo. E se por algunha razón tes algún problema no nariz, non dubides en visitar a un médico especialista que se chama otorrinolaringólogo. Sí, otorrinolaringólogo. Supoño que vos gustou este vídeo sobre o olfacto, pois xa sabedes, dadelle a gústame, e se queredes comentar algo tamén podedes facelo. E ata a próxima, guapis!